Por onde empezamos? Espera, hai un matiz. Empezamos por que mocasín, este é o proxecto. Mocasín é un proxecto familiar que leva xa 20 anos, dende que, neste caso, miña nai Ángel escolleu o traspaso dunha zapatería, e xa máis tarde, meu irmán, que é mestre, deixou de traballar como mestre, e eu, dedicado á comunicación, pois tamén me deixei a comunicación para meternos este pequeno embolado que é Mocasín. Os puntos de interacción dos artistas co público en lugares onde non é o común, pois interesanme especialmente. Entón, ir a cantar a unha zapatería pareceu moi interesante. Utilizando a lingua como eixe conductor e como elemento creativo, buscamos xerar esa relación con o noso entorno, e neste caso buscando expresións estéticas con artistas que fagan improvisación sobre palabras sobre a lingua galega, neste caso. Mércores 29 de maio de 1946. Esta será a miña derradeira nota. Agardo que algún día descubra alguén. Hoxe, os meus ollos puideron verse a si mesmos por derradeira vez, cubríndose a continuación de dous densos e agridoces líquidos en lá menor. Esta mañá terá lugar a síntese que, sen sabelo, sempre procurei. Verbas que foran aportadas pola xente que lle apetece participar, non? Como público me parece unha idea interesante, non? A hora de traballar con ela, pois, con certa complexidade. Pero bueno, interesante. De algún xeito é un pouco como modelar a linguaxe. A través de postales que hai dentro da tenda ou a través das redes sociales, utilizando un hashtag que se zapatos outras historias, podes suxerindo palabras, esas palabras trasladamos esos artistas, e os artistas a partir de aí xeran unha obra. Ao final, de un elemento que é inerte como un escaparate, conseguimos darlle valor e xerar ao final unha peza cultural, artística ou que de algún xeito dinamice o entorno no que estamos. A auga discorre mal por ese oco e precisas das palabras para nomear o terror, ou cando menos, para que o silencio cobre importancia. Había varios elementos que revelaban a inconsistencia da declaración que aquel día algún rostro, un rostro. Ese rostro traía nas papilas un sabor que non se correspondía co corazón de ananás atopado na bolsa do lixo. Que o corazón de ananás tiña forma de cilindro e non de corazón. Asociar tamén o tema do calzado a algo artístico, pois pareceme interesante. Eu son moi fanática dos zapatos, pareceme un obxecto en si mesmo moi estético e que pode contar moitas cousas, non? Os zapatos que usamos, tal, eu recordo zapatos da infancia como un símbolo casi máis que outros elementos, ao mellor que en principio deberían ser máis melancólicos. Resulta que esa bota é a representación de parte da miña infancia. Entón, iso asociado a palabras pareceme pois evocador. Os zapatos tamén me parece un elemento como moi metafórico, non? O de pisar, o que protexe, non? O pé, a base, para o canto tamén é importante esa base, ese apoio para soltar a voz. E o proxecto parece tamén moi interesante porque a expresión que Mocasín pretende, personal, pero ao mesmo tempo dentro dun contexto que é Galicia, non? Sino algo moderno, pero ligado ao contexto e ás raíces, non? Tamén as raíces fan referencia aos pés e aos zapatos.
que no seu interior había dúas cores líquidas, unha branca e outra negra. No lado branco había mozas coa saia medio erguer polas corredoiras danzando. Dunha turuxo esvirrei un soneto que levaba guardado nas enxivas en sabelo. Tamén había cortezas de pubis con as cor carmesí e unha escala pentatónica que conectou os meus ollos coa miña mala fe. E fun risa patas arriba, subindo pola horta te estoupar en arcos da bella e paralelepípedos. No lado negro, sorbín medo por todos os orificios do meu corpo. Claro, directo como unha crista parece o sol, controvertendo os límites do inverno. Parece, pero apenas se parece. Parece que ninguén limpou nunca o váter desa mirada. Parece que a música é ruido e arrasou este momento no alivio vascular de alguén que escachou unha botella. Parece isto unha lude de linguaxe que te trae de súpeto saes aquí no poema, entras e saes do poema.